O Museo Centro Gaiás da Cidade da Cultura converteuse no epicentro das últimas tendencias grazas á exposición das coleccións finalistas da especialidade de moda do programa Xuventude Crea. A directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cecilia Vázquez, inaugurou a mostra composta por 6 coleccións de 5 pezas de roupa cada unha. As deseñadoras que forman parte desta mostra, que estará no complexo de Eisenman ata o 10 de decembro, son Irene Gómez co seu traballo Atlantis, Iria Carrera, que presentou a súa colección Not Your Babe, e o romance de Iria Casais. Tamén quedaron finalistas Yolanda Román cos deseños titulados The Third Gender, o traballo titulado Amy de Talita Cumi Dumont e Mudante de Tania González. Ter un premio neste concurso eu creo que é, por un lado, un recoñecemento ao traballo que a veces é difícil de visibilizar, aínda que agora con redes sociais e demais é unha porta que se abre e que facilita, pero é unha maneira de visibilizalo quizás noutros entornos, noutros círculos que se non se quedan fora e que realmente en moda é a veces difícil romper esa barreira. É un xeito de dar difusión ao traballo que faz durante moitísimo tempo e o que adicas pois moitísimas horas de traballo. A verdade é que é unha plataforma moi boa para que se poda ver o teu traballo e que outra xente que está directamente vinculado ao sector tamén vexas que ten como unha valoración positiva. Es primordial el apoyar a los nuevos diseñadores para que pues tener la oportunidad de poder empezar su proyecto personal y todo lo que se haga para promover a los jóvenes artistas creo que es necesario y que no se debería de perder. Entonces considero que el Xuventude Crea es una moi buena oportunidade. A intención deste certamen no seu conxunto e no caso de moda en concreto pois é abrilo á sociedade e que a xente poida coñecer o talento que hai e evidentemente o máis importante que os mozos e as mozas, pero neste caso soamente mozas, se poidan expresar pois, o seu talento, a súa creatividade, a súa innovación e incluso pois, a súa rebeldía en algún caso pois, a través do textil. As propostas premiadas foron en primeiro lugar Talita Dumont, o segundo premio foi para Iria Carrera, mentres que no terceiro posto quedou Tania González.